Boas tardes, vou explicar como se fai un sondeo en Webex. Temos a nosa conta de Webex, entramos como profesores e abaixo de todo nos aparece aquí opciones dos paneles, clicamos aí e temos a opción sondeo. Por un lado, aquí van a aparecer as preguntas do sondeo e por outro lado, aquí as respostas. Que tipo de respostas podemos darlle un sondeo? Por un lado, opción múltiple, é dicir, varias respostas, pero só hai unha que é correcta. Por outro lado, opción múltiple, a persona pode seleccionar varias respostas. E por outro lado, resposta corta. Entón, por exemplo, vamos a coller resposta corta e vamos a darlle a nuevo. Entón, facemos a pregunta. Vale, facemos unha pregunta e lle damos a opciones. En opciones aquí o que vemos é que se visualice o temporizador e que soe unha alarma ao cabo de 5 minutos. Poderíamos baixar este tempo e poñelo en menos tempo, o que nos vexamos. Teño a primeira pregunta lista. Podemos darlle a abrir sondeo. Vale, no momento no que abrimos o sondeo, aparecelle esta pregunta a todos os participantes, a todos os alumnos de Webex e eles contestarían. A medida que contestan, pois vai aparecendo aquí o que van contestando. Evidentemente agora non entrou ningún alumno porque estou sola como profesora, pero veríamos aí os resultados. Esta pregunta se podería guardar, vale? A vai a guardar como un tipo de formato ATP, entón, bueno, podedes guardala se queredes, agardamos. E vamos a xenerar, e tamén os resultados do sondeo tamén os podemos guardar. E vamos a xenerar outra pregunta. Un novo sondeo. Entón, o novo sondeo vai a ter, pois, por exemplo, resposta única. E entón lle vamos a dar, vamos a facer unha pregunta onde haxa unha opción múltiple pero resposta única. Pois, por exemplo, cal é o cerebro do ordenador? Entón, decimos resposta. Clicamos aquí en añadir en resposta e poñemos microprocesador, añadir outra resposta, por exemplo, placa base, añadir outra resposta, CPU, bueno, as que queiramos, non? Entón, os alumnos, os rapaces teríamos esta pregunta e estos. En Webex aparecería esa pregunta e esas respostas e eles poderían seleccionar unha sola resposta. Para pasarlles o sondeo, abrir sondeo, o tempo que temos era de 2 minutos, vemos aí como vai baixando ese tempo e eles estarían contestando. Cando acabemos, pois cerramos sondeo e esta pregunta poderíamos guardar. Vamos a xenerar outro sondeo con outro tipo de pregunta. Vamos a xenerar unha pregunta de opción múltiple e varias respostas. Entón, facemos unha pregunta e decimos nuevo. Facemos unha pregunta. Indica cales son os periféricos de entrada. Vale? E lle vamos a dicir, pois, unha resposta. Pois poden ser impresora, monitor, teclado, micrófono, escáner, por exemplo. Vale, entón temos esas preguntas, unha pregunta, e eles poden marcar máis dunha resposta. E aquí puse mal o micrófono. Se poñemos algo mal, clicamos en riba e podemos facer a modificación que consideremos. Entón aquí as dúas respostas correctas de periféricos de entrada sería